La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Vinergi, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividades sobre black rot e escoriosis. Vinergi é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Vinergi, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Estación Fitopatolóxica do Areiro publicou hoxe unha actualización do estado dos viñedos. No informe sinalan que as elevadas temperaturas destes días provocaron que aínda se notase máis que a semana anterior o incremento no tamaño dos grans, en especial nos predios que ían máis adiantados. A maioría deles rexístranse na comarca do Salnés. Con todo, tanto nesta comarca como nas demais, dentro das mesmas viñas segue a haber algo de variabilidade e hai vides con acios menos desenvolvidos. Tamén certo número deles con corrimento. En canto ao mildio, os expertos do Areiro sinalan que as condicións meteorolóxicas destes días pasados non só favoreceron o crecemento da uva, senón que axudaron a que os labores antimildio, xa foran de tipo químico ou culturais, tiveran unha boa resposta. Tamén a que non se desenvolvera o patóxeno onde non se fixera ningunha actuación. Deste xeito, dende a estación explican que a situación xeral que observan nos percorridos foi semellante. Práctica ausencia de mildio que só se atopa nalgunha folla esporádica dos crecementos en protexer de algún predio ou en acios que xa sufriran o ataque do patóxeno. Pero tras esta semana de tranquilidade relativa, o risco de mildio dispararase próximamente por mor da baixada de temperaturas dende onte ao mediodía, coa entrada de néboas densas e o incremento da humidade relativa, así como o mantemento das temperaturas certamente elevadas. Neste escenario, dende o Areiro explican que se trata dunha situación semellante á que se deu prácticamente en toda a campaña, polo que manteñen as súas recomendacións. Revisións constantes ás viñas, aínda que teóricamente estean protexidas por un tratamento anterior, en especial se no predio xa houbo infeccións mal controladas de mildio, e aplicar todas as medidas de control dispoñibles para reducir o nivel de infección. Deste xeito é importante non descoidar favorecer a ventilación a nivel dos acios mediante follas moderadas, evitando a súa exposición ao sol, control da lonxitude dos pampos, eliminación de netos e roza da vexetación acompañante.
A de Rías Baixas desprazouse ata Estados Unidos con varias adegas desta denominación e persoal do Consello Regulador para participar na campaña promocional O Verán do Albariño Rías Baixas, consistente nunha xira por 3 cidades norteamericanas, Atlanta, Houston e Dallas. Nela participaron 26 adegas con máis de 70 viños diferentes que se elaboran actualmente nesta denominación. Máis de 200 profesionais estadounidenses asistiron a algunha destas 3 citas. Dita xira organizouse nun formato similar en cada cidade, consistente nun seminario VIP para 50 profesionais e medios de comunicación do sector, impartido por destacados expertos en viño da zona que visitaron esta denominación e unha cata showroom. Uns eventos aos que asistiron o secretario xeral da denominación, Ramón Huidobro, a directora de marketing, Eva Mínguez, e as propias adegas participantes. O Rías Baixas Roadshow celebrou a súa primeira xornada en Atlanta, liderada pola experta Sara Pierre, gañadora do Wine Star Award de Wine Enthusiast e propietaria de Three Parks Wine Shop en Atlanta, e Jeffrey Hyman, xerente de bebidas de Barcelona Wine Bar Group. En Dallas e o día seguinte, Houston, as xornadas foron impartidas por Dilek Kanner, Master of Wine e propietaria da escola de Dallas Wine Center e unha escola dun restaurante no Bishop Arts District. O Rías Baixas Roadshow tivo unha gran acollida por parte dos prescritores de Atlanta, Houston e Dallas, con máis de 200 profesionais, algo que non sorprende xa que Estados Unidos é o mercado internacional por excelencia da de Rías Baixas, cuxa evolución anual dende sempre foi moi positiva. De feito, en 2024 as exportacións de Estados Unidos creceron máis do 13% en volume e valor, acadando os 2.920.000 litros e os 23.510.000 euros, e contan con 88 adegas exportadoras. O Albariño Condes de Albareida Nada 2024 triunfou na última edición dos Premios Baco. O buque insignia da adega Condes de Albarei foi distinguido como mellor branco español, mellor albariño, e tamén foi galardoado co Gran Baco de Ouro Luis Hidalgo, distinción que se outorga ao viño con mellor puntuación do certame. O Albariño Condes de Albarei obtén as súas uvas das pequenas parcelas dos seus viticultores situadas no Val do Salnés. Dende a adega explican a súa filosofía de traballo baseada no respecto polo medio ambiente e cuns viticultores que coidan as súas viñas para obter a mellor calidade de uva. Este albariño, din dende a cooperativa cambadesa, é elaborado cos mellores mostos flor para extraer a maior expresión aromática e gustativa da uva albariña. A Nada 2024 do Albariño Condes de Albarei destaca pola súa intensidade aromática, con moita froita en nariz e unha boca fresca e envolvente. Os premios Baco están considerados como un dos certames máis importantes celebrados en España. Organizado pola Unión Española de Catadores, estes premios recollen os mellores viños novos de España. A cata está realizada por un panel profesional formado por enólogos, catadores, críticos especializados, xornalistas, comunicadores e profesionais da hostalería. Todos eles membros da Unión Española de Catadores e que catan a cegas para garantir a obxectividade da valoración. Volve o foro do Albariño, organizado pola Universidade de Santiago de Compostela, a Asociación Adegas do Salnés e Terra de Asorei. A cita cumpre a súa 13ª edición, abordando o enoturismo como unha oportunidade cultural e económica. Creo que é unha oportunidade para ver tamén como o enoturismo é unha alternativa non só cultural, económica, unha forma de conocer a nosa cultura e as nosas paisaxes, sino tamén como unha alternativa de mercado. Nun momento en que os mercados internacionais están afloxando, pois o enoturismo pode ser esa balanza que o viño que non sale internacionalmente, pois que o podamos vender a través do enoturismo. Cando pensamos na temática do curso de verán deste ano, trouxemos a colación a frase dun célebre Premio Nobel de Medicina lá polo ano 2000, que falando de publicidade decía que a xente pode esquecer
aquilo que lle dis nun momento determinado, pero que endexamais vai a esquecer é a experiencia, os sentimentos que supoñen un determinado produto do mercado. Pois ben, o enoturismo é, sen dúbida, un deses produtos que vai moito máis alá das palabras e que se centra fundamentalmente nos sentidos, no que a xente pode sentir. O foro celebrarase os días 26 e 27 de xuño, unha vez máis enmarcado no curso de verán da USC. Trátase dunha oportunidade para escoitar expertos de diferentes eidos do sector galego, da Rioxa, Cataluña, Castela e León e mesmo Portugal. Creo que este curso de verán pode ser unha oportunidade para reflexionar, porque nun momento de incertidume para as empresas adegueiras, pero onde tamén ao mesmo tempo hai que buscar a calidade dos nosos viños, sempre é unha oportunidade escoitar a xente de referencia como son das familias adegueiras de La Rioja ou xente de Cataluña do grupo Corpinat ou do Instituto do Viño de Cataluña que están buscando como elaborar viños desde fincas singulares. A cita desenvolvese este ano nun contexto de incerteza comercial para as adegas, uns meses nos que o impulso de aranceis aos produtos vinícolas por parte do goberno dos Estados Unidos preocupa o sector. Todo axuda e todo pode facilitar a que, reflexionando en cursos como este de verán que organiza a Universidade de Santiago, nos axuden a superar estes momentos de incertezas no mercado internacional e buscar alternativas dende a calidade e dende os nosos orixes, que é poñer en valor o que é as Rías Baixas, o Val do Salnés e os bons viños albariños que se fan aquí, non? O obxectivo do foro é dar a coñecer e valorar o patrimonio cultural e natural asociado ao enoturismo, así como fomentar o desenvolvemento económico. Tamén situar a Galicia como un destino referente. A acción vai dirixida a todo tipo de público, dende profesionais, pasando por estudantes e calquera persoa interesada no sector vitivinícola. E iso é precisamente o que queremos experimentar. Queremoslo experimentar da man de persoas expertas, tanto da universidade como do eido empresarial, e trasladalo aquí ás Rías Baixas e ver cal é o potencial de desenvolvemento que ten non só no presente, senón sobre todo para o futuro, tendo en conta que nos 2 últimos anos o incremento de enoturistas na comarca do Salnés é espectacular, máis dun 50% cada ano se vai incrementando, non? Esa presenza, de tal xeito que é un camiño por percorrer e é todo unha experiencia por descubrir. Ademais dos diferentes relatorios e conferencias, a programación complétase con catas de viño albariño de cepas centenarias ou escumosos de Corpiñat e Rías Baixas. Na última xornada verá tamén unha actuación musical. Bouza do Rei. Identidad y calidad para disfrutar de un albariño de carácter único. La bodega ha consolidado sus vinos de gran personalidad, representativa de nuestro terroir. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Despois de 4 días de festa, deste 2025 pasará a historia como a festa do viño de barro máis multitudinaria ata o momento. A cita, a 46 edición, celebrouse esta fin de semana batendo récords de público asistente. Todo o traballo que se fai durante moito tempo, moitas semanas, ver o resultado que estamos tendo de un tempo moi bo, eso sempre se agradece, que hai moita afluencia de xente. E iso paga a pena todo o traballo que se dedica para realizar unha festa tan potente aquí en Barro. Moitos partimos de familias colleiteiras que se facía o viño para autoconsumo, depois para vender, pero pouco a pouco a xente foi intentando mellorar, facer uns viños de máis calidade, que primar, pois eso, a calidade non só a cantidade, e é o que hoxe nos levou hasta aquí, a ter viños que ahora están na denominación de orixe, en Barro temos 4 adegas. Entón, un pouco eso, como evolucionamos, fomos evolucionando todos co paso do tempo. Tanto foi así que as 15 adegas participantes esgotaron prácticamente as existencias de viño que levaron ata a festa. Tamén destaca a afluencia de xente que se deu no xantar popular, que reuniu a preto de 500 persoas. É un estilo diferente a outras festas do viño, non? Pero que ademais de promocionar o viño, que tamén é necesario e é bo, porque ademais Barro é unha terra de moi bo viño, pois para nós este evento que organizou o Concello ten un carácter moito máis importante en canto a convivencia social, a unhas actividades amenas para todo o mundo e diversas, porque fai nos falta tamén
ter estes momentos de disfrute, este momento de relación. En canto ao certame de viños da denominación de orixe Rías Baixas, o panel de expertos escolleu os gañadores na súa 18ª edición. O primeiro premio recaeu no Sin Palabras da adega Castro Brei. Completaron o podio a adega Rozas e Moraima da cooperativa Viña Moraima. É un amigo que fai un viño albariño maravilloso na zona de Camanzo, Vila de Cruces, sitio onde non pensas que se fai un viño bon, pero sí, hai xente que o traballa moi ben. Moi ben, tuvo unha floración moi boa debido ao tempo que tuvemos a principios de junio. Floreceu moi ben, está moi bonita a viña, está moi bonita, dá moito gusto ver como están as parras, está moi ben, pinta moi ben, si Dios quere non temos ningún tropiezo. Desde aquí hasta a vendimia pinta moi ben. Os catadores destacaron o elevado nivel dos viños participantes deste ano que fixo que o seu labor non fora nada sinxelo. É unha alegría ver que cada ano milloramos en todo. E, claro, o viño que é o protagonista deste certamen, deste evento que estamos aquí facendo hoxe en Barro. Si eran 11 viños finalistas, eran 11 excelencias. E 11 excelencias que nos deixan a todos moi contentos. Difícil hora a deliberación para, efectivamente, seleccionar eses tres. Tamén houbo recoñecementos para os viños caseiros. Así, José Manuel Eirín gañou nas categorías de Branco País e Albariño. Cándido Rivas López fixo o propio no Tinto País. Guadalupe González Casal no Caíño e a familia Barcala Burés nas elaboracións especiais. Me dedico a eso porque ao estar jubilado algo hai que facer. Entonces, pues moi orgulloso de que levar os premios, claro. A música, actividades culturais e diferentes propostas de animación infantil completaron unha programación que se pechou coa banda de música xuvenil de Barro. Acompañada polo cantante Antonio Barros, ofreceron un concerto centrado na música galega contemporánea. A Festa do Albariño de Vitoria terá segunda edición. Será os días 20, 21 e 22 de xuño, confirmando o éxito dunha proposta que chegou para quedar. A primeira edición foi fantástica, un éxito total, moitísima afluencia de público, é un mercado interesante para as adegas da denominación de orixen Rías Baixas. A verdade é que po Centro Galego de Vitoria pois é un orgullo poder acoller a segunda Festa do Albariño Rías Baixas e que podamos difundir o que é o noso, non? O que temos tan importante como pode ser o viño. Tal foi a acollida que nesta segunda edición a festa amplíase unha xornada máis. Iso sí, non faltará na programación a Ruta do Albariño polos bares de Vitoria-Gasteiz. Imos facer a segunda Ruta do Albariño en Vitoria é moi típico pincho-pote, entón fixemos unha fusión dos pinchos cos viños albariños de aquí da zona. Entón, o xoves o venres haberá o que é a Ruta do Albariño a partir das 7 da tarde por os diferentes bares galegos de Gasteiz que estarán amenizados polo grupo de gaita do Centro Galego. En Gasteiz estamos como 5.000 galegos, aparte de un gran respaldo da sociedade de Vitoria e das institucións, así que este ano, despois do éxito da primeira edición, vémonos obligados en alongar un día máis, co cal estamos super contentos. Na organización da cita é fundamental a colaboración do Centro Galego de Vitoria-Gasteiz co Concello de Cambados. Tamén a implicación da mancomunidade do Salnés, que ve neste evento unha oportunidade de promocionar a comarca a nivel turístico. Na mancomunidade traballamos moito e nos estamos centrando precisamente no que pode ser distintos aspectos para, de alguna maneira, poder chegar a ese visitante final e que poida estar aquí na comarca e que poida disfrutar dos nosos viños. O enoturismo, precisamente, é un desos aspectos que nos axuda a desestacionalización. Cando falamos de desestacionalizar, temos que falar de turismo, temos que falar de visitantes e temos que aproveitar para que estas persoas, turistas e visitantes, coñezan cada unha das nosas adegas, porque eso precisamente é o que nos permite que ao longo de todos os meses do ano poida haber estas persoas que nos axudan a promover primeiro o que pode ser o que é o medio rural, non? Segundo, as propias adegas. Terceiro, o enoturismo. E, polo tanto, eso xenera un movimento económico moi importante. É un acto que o ano pasado se fixo por primeira vez e tuvo un gran éxito, que ten un gran respaldo institucional e social ali na zona de Vitoria, no todo o País Vasco,
e que ademais para a comarca pois entendemos que é un mercado e unha zona xeográfica importante onde estar os nosos produtos, como é o Albariño, e onde estar a delegación e o Departamento de Turismo da Mancomunidade, porque é un mercado interesante o do País Vasco, que por tradición se quedan en Cantabria e en Asturias, e hai que facer que se acheguen para cá, que crucen Ribadeo ou que veñan por donde queiran, pero que veñan. Tamén se fixo entrega 2 diplomas ás adegas gañadoras da edición do ano pasado. Foron Lagarda Cachada, Bionta e Santiago Roma. Que gracias a eles, os viños albariños de Rías Baixas, Ribadumia, Salnés, todo, pois se conocen por todo o mundo, porque a Vitoria non vai solo xente de Cambados ou de Vitoria ou de Bilbao, vai xente de toda España e incluso da fora, do estranxeiro. E gracias porque é moi interesante eso. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. O director da Axencia Galega da Calidade Alimentaria, Martín Alemparte, a presidenta do Consello Regulador das Indicacións Xeográficas das Augardentes e Licores Tradiciones de Galicia, Sonia Otero, e o presidente de Agaba, Juanjo Fernández, participaron nunha xornada para a promoción das indicacións xeográficas protegidas dos Augardentes e Licores Tradiciones de Galicia, celebrado no Hotel Quinta da Auga de Santiago de Compostela. Durante a súa intervención, Alemparte salientou a importancia deste evento, que ten como obxectivo dar a coñecer as 4 indicacións xeográficas protegidas de bebidas espirituosas que existen na nosa comunidade: Aguardente de Galicia, Aguardente de Herbas, Licor de Herbas de Galicia e Licor Café de Galicia. O director explicou que este tipo de xornadas amosan a posibilidade de innovar dende a tradición a través da utilización dos produtos galegos con calidade diferenciada. Neste caso, a elaboración de cócteles favorece que as bebidas espirituosas cheguen a novos consumidores sen renunciar á tradición. Pola súa banda, Sonia Otero fixo fincapé en que o Consello Regulador e o legado histórico dos destiladores galegos, cunha materia prima que provén de 5 denominacións de orixe de viño de Galicia, con variedades autóctonas que marcan calidade diferenciada do produto. Na xornada tivose a oportunidade de degustar as 3 bebidas gañadoras do 22º Campeonato Galego de Coctalería, preparadas en directo polos seus creadores Javier García, María Vila e Sonia García. Estas bebidas se empregan na súa elaboración as augardentes e licores Tradiciones de Galicia amparadas pola IXP. Estas creacións representaron a Galicia na final do Concurso Nacional de Coctalería. Ofreceuse tamén unha completa proposta maridaxe con cada unha destas bebidas. A Axencia Galega da Calidade Alimentaria organizou tamén un túnel de cata no que os asistentes degustaron as 4 bebidas espirituosas galegas. Todo isto estivo acompañado por unha degustación de produtos de experiencias de calidade. O director da Axencia destacou que se trata dunha xornada moi proveitosa para dar mostra da amplitude da calidade diferenciada galega, integrada por produtos agroalimentarios, viños, bebidas espirituosas e elaboracións artesanais, entre outras. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o funxicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. A los franceses les encanta con poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí,
gusta aquí. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante. Para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Zorvec Vinabel, el nuevo fungicida para el control eficaz del mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha. La resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabel en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga.